arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Coidado co oso. Gústame mirar para a pradería e vela do revés. Ai, Maia! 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 Acabo de ver un oso. Aí mesmo. Un oso. Willy, aquí non hai oso ningún. Estouche dicindo que o vin. Era pardo, con orellas, e miraba para min cos seus ollos grandes. Ai, díxencho. Tes razón, é un oso, e aos osos gustalles o mel. Temos que avisar a colmea. Ei, non me deixes aquí só. Ai, teño que descansar. Ei, ti, non ves que é dirección única? Desculpade, pero é moi importante que fale coa raíña. É moi urxente. Maya, claro que sí, que pase. Sinto, maxestade, pero é unha emerxencia. Willy e máis eu vimos un oso preto da colmea. Un oso? Estás certa? Totalmente, maxestade. Pero nunca se viron osos nesta rexión. O mellor Maya equivocouse. O mellor, pero non nos podemos arriscar. Hai que evacuar a colmea. Gardas, alerta de oso. ¡Alerta de oso! ¡Alerta de oso! Alerta de oso! Todos fora da colmea! Ordes da raíña! Alerta de oso! Ai, non, oso. Alto! Paso a súa maxestade! Señorita Cassandra! Onde imos, señorita Cassandra? Imos acampar mentres que o oso non se vaia da pradería. Pero onde? Maia! Maia, onde estás? Maia! Maia! Willy, onde fuches? Pois estaba fora... vixiando. Iso é, estaba vixiando a colmea, xa sabes, protexéndoa do oso. Fóronse todos. Ti vives na colmea, tes que saber onde se foron. Ai, pois claro que eu sei. Mais ben, sabíao. Espera. Non é así. Pero lembro que... Maia, agarda por min. Un oso. Ventes a cova.
Parece que está detrás do penedo. Non vayas aí! Non vayas! É un animal grande e ruín. Non é tan ruín. Flip! ¿Qué? Hola. Desculpa, Flip. Pensamos que os teus ronquidos eran dun oso. Dun oso? Pero aquí non hai osos. Pois eu sei o que vin. Seguro que hai un oso. E vou volo mostrar. Xusto onde o atopei. Vino xusto por aí, as orellas. Si, eu tamén o vexo, pero non se moven os osos. O mellor está quieto adrede para sorprendernos. Quizais estea dormindo. Os osos non teñen que ser moito máis grandes. É un oso de peluxe. Debeulle quedar aquí a alguén. Mirade, é un xoguete, védelo. Toca, o Willy é moi suave. Ai, é como o mofo. Ai, dame gana de dormir. Oh, non! Isto é terrible. Que? As abellas fóronse todas da colmea porque dixamos que había un oso. A raíña vai estar furiosa. Vaya, van nos turrar das antenas, estou seguro. Vai nos facer fregar as celas e transportar o mel. Vai nos poñer un bo castigo e non imos ter tempo para comer nin dormir. Acoga, Willy. Vou ir eu falar coa raíña. A fin e ao cabo, dei eu a falsa alarma. Pero como imos dar con elas? Preguntámoslle a Paul. Sabe todo o que ocorre na fraga. Afirmativo, Maia, vimos a raíña. Voa moi rápido para ser realeza. Por aí. Queres dicir cara á charca? Afirmativo, norte-noroeste. Cara á charca. Grazas, Paul, és unha gran formiga. Sí, grazas. Canto antes deamos con elas, antes teremos problemas. O teu servizo, Maia. Tropa, a traballar. Sacade iso dai. Está cortando o camiño. A súas ordes, xefe. Todos situados. Preparados? Xa. Ui! Cando dé a orde, xirade. E abaixo. Estas formigas son superfortes. Cando dé a orde... Paul, podo che pedir outro favor moi pequeniño. Veña, rápido todos. Temos que rematar o traballo antes de que anoiteza. Vamos. Agora imoslle contar todo a raíña. Agarda, Maia. Temoslle que dicir agora mesmo. Non podemos agardar ata o ano que ven. Willy, que é o peor que pode ocorrer? Majestade. Víchelo campamento. Espero que nos vaya ata que se vai o oso e poidamos volver á colmea. Que tristemente quede dela. Majestade, o gracioso dos osos. Que pasa, Maia? O oso do que a avisei non era de verdade. Como que non era de verdade? Ai, vai. Pero, Maia, de que estás falando? Que só era un xoguete, pero non nos sabíamos e o ruído era tan... Desculpe, majestade, o ruído eran os meus ronquidos que soaban máis dentro da cova. O que di Maia é verdade. O oso era de xoguete.
A colmea non estivo en perigo. Voulle mostrar e vai no entender todo. Paul! Paul! Adiante, tropa, pola raíña das abellas! Forte! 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 ¡Alerta de oso! ¡Todos a cubierto! Son unha chea de abellas medrosas. Forte! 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 Alto! Alto! O oso, maxestade. Atención, atención! Acougade, por favor. É un oso totalmente inofensivo. Tranquila, Maia. Pensaches que realmente estábamos en perigo. E fixeche o mellor que podías facer. Falar cun adulto. Grazas, maxestade. Ademais, foi un simulacro de evacuación excelente. Veña, vamos volver para a casa. Ves, non había por que preocuparse tanto, especialmente ti, Willy. Oh, Vai todo ben, Willy. Non estarás demasiado canso. Maia, isto é o paraíso.